Comezan as historias con homes encumados, rematan sempre todas con mulleres que os salvan. Quisemos facer este acto, que é un acto de reivindicación da necesidade de que as nenas e as mozas teñan a oportunidade de construir a súa carreira profesional na música. Hai mulleres que cando elas chegan, con elas chegan todas as mulleres, e iso ocorre con Guadi Galego e con Goiza, para quen pido un aplauso. Moitas gracias, Guadi, moitas gracias, Goiza. E tamén a todas as mentoras de este programa. Estamos intentando construir a historia das mulleres na música. Temos un país cheo de talento, iso é evidente, e temos a obriga de impulsalo. E se o talento por riba é femenino e hai tanto, pois estamos aí, non? Let's go, girls! Imos alá.